Os campos da feira e as súas construcións tradicionais forman parte do patrimonio etnolóxico da nosa provincia. En Parga, no municipio de Guitiriz, atopamos un deles no centro da vila. Nel chaman a atención os pendellos con muros de granito e cubertas de madeira e tella que descansan sobre columnas monolíticas. Dispoñen de mostradores tamén de pedra para expoñer a mercaduría os días da feira. Sobeiras similares ás de Parga vemos en Castroverde, na área recreativa da Veiga do Olmo. No Páramo, na parroquia de Vilar Mosteiro, onde ocupan este fermoso parque natural. E na Pobra de San Xillao, no concello de Láncara. Estas pequenas construcións distribuídas en rincleiras forman rúas estreitas polas que camiñar. As carballeiras centenarias que o rodean engaden valor natural a estes recintos nos que se celebran feiras anuais de zona. A da cantería, callos e artesanía de Parga no mes de xullo, a Feira da Tenreira Galega o 1º de maio na Pobra de San Xillao. As festas e feiras da primavera, que se veñen celebrando dende os anos 70 no Páramo e a dedicada aos artesáns en Castroverde. Comelo polvo á feira é outro dos atractivos destes espazos que xuntan costumes, gastronomía e natureza.